A oficina da UMIC de Viveiro mantén estes días unha actividade diferente. As súas portas están abertas á veciñanza que colabora na campaña de recollida de xoguetes. Admites un pouco de todo, menos peluches, porque dado que este ano estamos co tema da pandemia, pois é máis difícil de limpiar, non? Hai que limpiar e desinfectar todos os xoguetes para que, en este caso, os nenos e as nenas que o reciban en perfectas condicións. É o segundo ano que o Concello promove esta iniciativa solidaria. A campaña está dirixida desde 0 a 16 anos, entón admites un pouco pues de todo, non? O sea, desde temas electrónicos a temas pues de patins, de bolsos, de coches que estén en perfecto estado. Xoguetes que fixeron feliz algún neno disposto agora a compartilo. O que se pretende que concienciar aos rapaces e rapaces, aos nenos e nenos, nosos fillos, vamos, en xeral, para que teñan esa cooperación con outros nenos e nenas que por imposibilidad non podan acadar algún xoguete. Ata este venres, ás 14 horas, é posible entregar máis xoguetes. Antes da Noiteboa, os servizos sociais municipais realizarán o reparto ás familias que o soliciten.